Empezamos logo. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos, os que estades aquí, pero tamén aos que vedes esta rolda de prensa por medios telemáticos. Graciñas por asistir a esta xuntanza que vos convocamos cada venres para informarvos dos asuntos que abordamos na Xunta de Goberno. Na que celebramos hoxe, na que acabamos de ter, licitamos e adxudicamos contratos por prestación de servicios por un importe superior aos 930.000 euros, que é casi un millón de euros, que ven a ser unha cuantía que, en definitiva, o que leva a cabo pois é o impulso de novos servicios para todos os concellos e tamén é para os veciños e veciñas desta provincia, pero que ao mesmo tempo, pola cantidade que supón, dinamiza a economía de moitas empresas que están asumindo a carga de traballo gracias á tramitación de contratos que se levan a cargo por parte desta institución provincial, o que tamén, sen dúbida, contribuye ao fomento do emprego e á conservación dos empregos que esas empresas pois xa tiñan. En primeiro lugar, quero avanzarvos que hoxe aprobamos a apertura dun procedimento negociado para a contratación das prestacións básicas do Centro de Atención a Maiores de Pedrafita do Cebreiro, un importe de licitación de algo máis de 770.000 euros, e trátase dun contrato que vai ata o mes de xuño do ano 2022. Este contrato inclúe as prestacións de cociña, de limpeza e de asistencia básica para esta residencia. Esta prestación saiu a licitación e lembrovos que non se presentaron ofertas, polo que agora iniciamos este proceso para axilizar precisamente a apertura deste centro de maiores nun concello da nosa provincia, que, como sabedes, é un concello de montaña, que ademais ten un avellentamento da poboación importante. Trátase dun servicio 100% público que vai a favorecer a calidade da vida das persoas e tamén o seu benestar, vai a favorecer tamén a conciliación, pero o que é importante tamén é que dinamiza a economía local, crea postos de traballo e vai a contribuir a fixar poboación neste concello e na súa contorna. A nosa previsión é poder abrir este centro na primavera, dotando así a Pedrafita dunha gran prestación pública necesaria e moi desexada, ademais, polos veciños e veciñas, porque van a ser 30 prazas de residencia, 20 de centro de día e logo, como xa temos avanzado, a mediados de ano, ademais desta residencia, temos prevista tamén a apertura da residencia de Meira e no segundo semestre a de Navia de Suarna. Polo tanto, estas son boas novas para os veciños e veciñas, neste caso de Pedrafita, porque van a ver materializada esa ilusión de ter aberta a residencia e o centro de día no seu concello, pero dentro de moi pouco tamén para os veciños e veciñas de Meira e de Navia de Suarna. Eu quixera tamén facer fincapé en que a apertura destes centros residenciais de atención a maiores son importantes para os veciños deses concellos, pero tamén para aqueles outros que unha vez se finalice, como ven sendo habitual no resto de centros, a adxudicación de plazas aos que están empadroados nese concello, van a ter a posibilidade de acceder a estes servicios, priorizando sempre os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Unha vez que teñamos estas residencias abertas, pasaríamos de ter as 5 que hai hoxe na actualidade, a de Trabada, a de Ribadeo, a de Pol, a da Fonsagrada e a de Castroverde, a ter xa 8, contando a de Pedrafita, Meira e Navia de Suarna. Polo tanto, podemos avanzar que a final de ano contaremos con 8 residencias abertas na provincia de Lugo, das que son de xestión directa da Diputación de Lugo, por sernos os titulares. Por outra banda, tamén hoxe aprobamos a adxudicación de contratos necesarios para esta institución e un deles é o dos seguros para a prestación do servicio das rutas fluviais pola Ribeira Sacra en Catamarán. Este é un contrato que se adxudica nun orzamento total de 16.210 euros e este seguro o que incluye é a responsabilidade civil, o seguro obligatorio de viaxeiros e o seguro de cascos das embarcacións e equipos. Precisamente, na Xunta de Goberno da semana pasada, lembraredes que aprobamos o encargo á empresa pública Traxa da prestación do servicio de rutas fluviais para este ano, para o 2021, que van a dar comenzo precisamente o día 19 de marzo, xa que venres e é festivo este ano, o día de San José, e así nos adaptamos, como fixemos dende o inicio da pandemia,
a todas aquelas cuestións que nos poden beneficiar no desenvolvemento das rutas, pero tamén tendo en conta todas e cada unha das indicacións que nos indican as autoridades sanitarias en cada momento. Nos últimos anos, a temporada arrancaba na Semana Santa. En esta ocasión, aproveitando a oportunidade, pois queremos poñelas en marcha xa na ponte de San José. Entendemos que isto pode ter unha repercusión beneficiosa e moi positiva na economía da Ribeira Sacra, singularmente nos establecementos de hostelería e comercio, que son os que peor están a pasar neste momento, e así, dende a Deputación de Lugo, apostamos novamente de xeito decidido por ofrecer este servicio turístico público de calidade, que xa é un referente na Ribeira Sacra para todos os viaxeiros e que contribúe de xeito directo e moi importante, como acabo de dicir, para dinamizar a hostelería, o turismo e o comercio, precisamente agora, cando máis o necesitan, dado a crise derivada das restriccións sanitarias. A parte deste asunto, pois tamén se vai abrir o prazo para que as persoas que están interesadas poidan formalizar xa as súas reservas para as viaxes no catamarán, algo do que vos iremos informando puntualmente, pero anticipo tamén que, como en anualidades anteriores, aqueles que non fagan unha reserva vía online e se acheguen aos nosos embarcadoiros, pois poderán adquirir ali un billete para viaxar nese momento. Na Xunta de Goberno, e abordando outro tipo de cuestións, adxudicamos o servicio de inspección e mantemento das instalacións de protección contra incendios nos edificios da Diputación, unha adxudicación de case 58.000 euros para 2 anos, e que neste caso pois vai a ser unha empresa de Lugo, a Pagal, Seguridade e Protección contra Incendios SL, a que se encargue de prestar este servicio. E un terceiro contrato que a Xunta de Goberno aprobou adxudicar no día de hoxe é para unha póliza de seguros de accidentes por un importe de 84.500 euros para que os participantes e tamén os alumnos das actividades ou cursos que organice a institución provincial, así como os usuarios e usuarias dos centros de atención a maiores, das residencias, pois poidan ter cobertura durante a realización das diferentes actividades. Ten unha vixencia total de 2 anos, con opción de prórroga ata os 4 anos como máximo. E, por outra banda, dicirvos que hoxe tamén lle demos o visto bo a unha solicitude que nos achegaba o Concello de Friol para poder investir os remanentes do Plan Único de 2020 en 2 actuacións que eles consideran importantes. Por unha banda, vanse a investir máis de 43.000 euros para pavimentar as vías de acceso aos núcleos de Bra, Lea e Montecelos, e, por outra banda, un investimento de fondos da Deputación superior aos 26.000 euros que van a servir para pavimentar as vías de acceso á cooperativa e casas da noite. Ata aquí é o canto vos podo contar do que hoxe abordamos na Xunta de Goberno e quedamos a vosa disposición para calquera cuestión que nos queirades plantexar ou calquera aclaración. Graciñas. Moi ben, pois, se non hai preguntas... Moi ben, rematamos entón.